Fátima, hoxe dende un barquiño aí na Ría de Arousa, onde comezou a tempada de marisqueo, e hoxe pois quixemos no termómetro tomarlle a temperatura aí coa xente do mar, Fátima, a como ven eles este arranque de tempada, que expectativas teñen sobre as próximas semanas. Fátima, que che conta? Pois imos falar exactamente de iso, compañeira. A temperatura agora mesmo imos a tomar ben porque deixou de chover. Polo de pronto, Daniel, temos unha tregua, non? Bueno, chove un pouco, pero bueno, ahora estáse bastante ben. Bueno, hoxe dicíamos, comeza a campaña de libre marisqueo aquí na illa na Ría de Arousa. Estamos xusto eso, a carón da ponte da illa maravillosa. Como está indo? Ainda estades como quen dis empezando, non? Sí, hoxe é o primer día e bueno, vamos casi ter o cupo xa. Pero bueno, as expectativas non pintan alá moi bonitas, pero bueno, para ser o primer día non hai queixa. E o cupo estásme falando de ameixa, entendo, non? Sí, claro. Ai, vou, verás. E canto é o cupo da ameixa? E cantos tipos tes ti aquí? Pois temos 3 kilos de babosa, medio de fina e un de xapónica. E depois tamén temos 3 de carneiro. Ajá, vale. E ti aquí ahora mesmo estás collendo, bueno, vese boa calidade, a ver se Iago bueno, que as circunstancias, vese boa calidade, non? Amos aí, Mario. Aí está, isto vai para a festa do marisco, non? Sí. Rico, rico. Bueno, e aquí estades, a técnica que usades, pois é o raño, non? Sí, é o raño de toda a vida. Como antes de que agora Mario me conte como vai a técnica, canta xentiña podedes estar agora mesmo aquí nesta zona da Ponte da Illa? Home, pois aquí hoxe estaremos sobre cerca de 150 a 200 embarcacións. Que vides, como dicimos, o ser libre marisqueo, vides de todas as confrarías, non? De 4 confrarías, de 4 ou 5, non? Sí, vimos de Vilanova, da Illa de Arousa, Cambados, Rianxo, Ribeira, poden vir, todo o que é da zona toda da Ría da Arousa. Seredes bastantes, non? Bastantes mariscadores. Sí, claro, pero bueno, éramos moitísimos máis antes. Carai, pois ainda se ven bastantes. Bueno, pois, a ver, eu quero ensinar na casa, porque eu non son mariscadora, Mario. Ainda que hoxe parece que sí. Quero ensinar na casa como vai esta técnica do raño, a ver se non me cae o micrófono ali ao mar. Ti tes que tirar, como faz? Hai que tirar pola vara, Ajá. aferralo ben, tirar e levantar. Pero tes que ter forza, ou? Unha pouca. Pouca. E entón sacas, mira, e aí escolles, ou? E aí escolles, se vai marisco escolles. Mas deste vai ser que non veu nada. Non veu? Nada. Canto tempo podedes botar aquí no mar intentando, bueno, coller o cupo? Cantas horas dependerá, claro, da zona, ou? 3, 4, 2,5, depende, pero... Iresmos movendo, claro. Se non tomamos nun lado, movemos para outro. Vale, pois imos despedir entón e vou intentalo eu, veña, Mario, que eu non quero marchar daqui sen ser rañeira por un día. Aguántame aí o micrófono, ai, corre como pesa, ai, verás que vou caer o raño para baixo. Grava isto, Iago, que isto vai ser... Bueno, non graves que isto é directo, verás que cae o raño. De seguido voltamos aí con Fátima Ría de Arousa para ver como segue a mañá por ali. A ver, o feito é que, Patricia, hai preocupación no sector. Agora falaremos dos cupos porque non saben moi ben cal é a explicación de que últimamente saían ao mar e as capturas se son cada vez menores, non? Sí, e precisamente por ese déficit, non, que hai en determinadas especies, sobre todo porque non afecta igualmente a todas, hai un tope, un cupo, como dicían eles, por tripulante día, e ademais dentro de 15 días, dentro de 2 semanas, reuniránse coa Consellería para avaliar cal é a situación e ver se hai que cambiar ou modificar. Flexibilizar esos cupos. Exacto, sí. Porque, bueno, claro, hai que ir vendo como evoluciona, non? O que estaba comentando agora o mariñeiro, pois o Seixa casi temos o cupo, pero non pinta moi ben. Ademais, son xente do mar que sabe perfectamente como van a vir as cousas. Manel. Eu non sei como vai ser a produción aquí este ano na Ría de Arousa, eu que me toca moito, porque vivo ao lado da Ría de Ferrol, que temos outra das Pías, outro banco marisqueo, e tamén teñen o mismo problema, as capturas. Porque eu me acordo de chaval, ibas á Ribeira, que como falamos nós, ibas á Ribeira, collías un paxe de berberechos, pero nun plas. E agora é que é dificilísimo encontrar un berberecho.
Luís, é que é ademais esta sensación que di Manel é generalizado se estamos na Ría de Arousa, pero que generalizada en todo o litoral. Sí, efectivamente, a campaña tamén na zona de Barbanza tamén foi moi mala. Estamos falando de que viven moitas familias do marisqueo, ¿no? Realmente o mar temos que cuidar o noso patrimonio, temos que indagar por que realmente se produce esta situación. A administración tamén ten que paliar en certa medida a perda que teñen todas estas familias, a perda económica, ¿no? por las capturas, pero sobre todo eu creo que hai que concienciarse, hai que buscar as causas de que sexan unhas campañas tan malas e intentar palialo na medida do posible. Cumprir a normativa sempre, que no mar é moi importante. Gloria. Pois eu creo que estamos sufrindo neste momento as consecuencias de malas políticas e de non ter cuidado o medio ambiente como tiñamos que terlo cuidado, de haber legislado en tempo e forma e nun sector moi importante para Galicia e sobre todo para localidades pequenas e demais, que de absoluta subsistencia, levounos a isto, a que campaña tras campaña temos problemas, ahora pecho, ahora abro, non sei se vai a ser, non sei se non vai a ser, e isto non termina de arranxar, e levamos así moitos anos. É que, de feito, moitas zonas, como de Vilagarcía de Arousa, comezaron a aparecerse moitos cartéis de se vende en moitas embarcacións. As cofrarías tratan de atoparlle unha explicación ao feito de que campaña tras campaña a situación non pinte mellor. Arranca a tempada do libre marisqueo na zona da Arousa e as predicións non son nada boas. Segundo diversas asociacións, a cantidade de marisco será escasa unha vez máis, unha situación que levan arrastrando os últimos 10 anos. Entre as especies afectadas destacan o berberecho, a ameixa fina e a babosa. E a que se debe este problema? Pois dende as propias cofradías non saben dicilo con exactitude. Porén, os profesionais do marisco con moitos anos de mar ás súas costas teñen as súas propias teorías sobre o estrago do marisco. A gran cantidade de precipitacións durante o inverno deixou as praias cheas de auga doce, o que provocou a morte de moitas unidades de marisco na zona da Arousa, claramente visible, xerando un gran manto branco na beira do mar. Por outra banda, están as altas temperaturas do verán, chegando a ter 48 horas seguidas coa auga a 23 graus. Agora falaremos de todos eses factores, unha actividade, como xa comentaban aquí na mesa, que está regulada por topes, por cuotas. O que sucede, Bernardo, é que este ano eles teñen serias dúbidas de se van a chegar a cadar eses topes, non? Vemos as cantidades, Rocío, falamos de marisqueo a flote en 3 principais bancos marisqueiros, onde hoxe comeza, como estamos vendo, a actividade extractora na Ría de Arousa. Cales son os topes establecidos por tripulante e día en kilos? Vémolo na seguinte táboa, as xentes do mar ben saberán interpretar estas cantidades. Por exemplo, na zona de Boído, o máximo que cada tripulante o día pode apañar son 2 kilos de berberecho, 3 de babosa, un de ameixa loura e medio kilo de ameixa fina. Noutro dos bancos marisqueiros principais, en Cabío, 2 de berberecho, 4 de ameixa loura, 5 de carneiro e 25 de reloxo. A ameixa reloxo esta que é case circular con moitas estrías e que se emprega sobre todo para industria conserveira. E nos lombos do Ulla, o permitido o día como máximo son 3 kilos de berberecho, medio de fina e 4 de ameixa xapónica. Foron 2 temporadas fallidas, dicía antes Patricia na mesa que en 15 días, en función das capturas registradas, volverá a avaliarse a situación. Como nota positiva, os profesionais que empregan o raño son rañeiros ou rañeiras, que é unha palabra moi fermosa. Pois sí, a verdade que completamente de acordo. Bueno, saíron varias teses nese vídeo que acabamos de ver, pero, por exemplo, non hai que esquecer que viñamos dunha situación do inverno pasado catastrófica
polas choivas, que arrasaron con todo o marisco. É dicir, que a situación de partida xa non era boa este ano. Claro, e máis son factores sobre os que lamentablemente non se pode facer nada, porque son factores que se escapan á condición humana, non? Que existan moitas precipitacións, que haya máis auga doce, como dicíades no vídeo, que durante este verá a temperatura da auga, claro, eso acaba con moitísimas especies, e contra iso non se pode facer nada. Que sucede? Que non podemos olvidar que este é o modus de vida de moitísima xente nesta comunidade, non? Entonces, tiña razón Luís en que ten que haber un equilibrio aí entre os cupos que estamos vendo que este ano eu penso que máis que nunca se van a controlar, como digo, cada semana, como cada 2 semanas para ir valorando a situación e as axudas que a administración poida dar a estas familias que, por outra parte, cada vez son menos, porque... Sí, realmente, o que di Patricia, claro, que o tema que estamos falando é de máis agua doce, o sea, estamos falando de máis chovias, estamos falando do incremento da temperatura, claro, todo eso ten un nome, que é o tema do cambio climático, efectivamente, entón, claro, non podemos negar a evidencia, o sea, é increíble que todavía a día de hoxe, pois, haxa xente que siga negando realmente, no? que está producíndose ese cambio, entón, o que ten que facer a administración é tomar medidas, evidentemente é un problema global, no? Indudablemente as accións teñen que ser globales, no? Pero, bueno, igual que pasou, eu lembro nos anos 90 que había un perigo enorme co tema da capa do ozono, no? que parecía realmente irrecuperable, ao final pues, restrinxíronse os aerosois, que parecía cousa que casi imposible, ao final conseguiuse, pois neste caso hai que tomar tamén unhas accións drásticas. Gloria. Totalmente de acordo en canto ao cambio climático, que dunha vez temos que aceptar que isto é así e que agora mesmo non podemos facer nada por esta manía de o cortoplacismo en todo. Isto veñen avisando de que isto iba a suceder. Non pasou nada e non se fixo casi nada. Entendo que son cambios sociais moi difíciles de facer, pero é que xa levamos anos con este tema. E logo que hai que pensar que non é só eso. Nas rías hai outros temas de outros sectores, de outras labores que contaminan. E tampouco o estamos tendo ás veces moi en conta, porque igual nos metemos con outros sectores que tamén queren convivir. A ver, non hai que perder de vista que estamos ante un sector estratégico do que viven moitas familias e que hai que coidar porque leva moito tempo, bueno, pois queixándose dunha situación que... Falaban aí de que a compañeira falaba aí con Mariscador que había moitísima xente, dixo, éramos o doble, pero eso mismo pasou tamén no Banco das Pías. Xa levan moitos anos, restringindo os carnés de mariscadores, porque ahora de ver as pías, ali debaixo do puente das pías, pías aquilo que non vías o mar, ahora mismo estás vendo 4 dúcias de embarcacións. Por certo, o tema do furtivismo que ti antes o apuntábades, credes que, por exemplo, agora que a Xunta tamén vai aumentar as sancións, eso pode ser eficaz? É dicir, que tamén pode estar tendo algunha incidencia? Moi difícil. Mira, na zona de Dalí de Ferrol, te digo, o Banco das Pías, casi non se lle fai caso ao furtivismo, porque cada vez que lle apretan o furtivismo, aumenta a delincuencia por outros lados. Entón, casi os deixan ir, que tampouco non é o caso de que falte a ameixa. Pois mira, precisamente Manel estáme dicindo que Fátima estás precisamente agora mesmo nun deses puntos de control, non? Efectivamente, compañera, aquí estamos, estades vendo en directo, imaxe en directo dun dos mariscadores que chega agora mesmo, efectivamente, a esta batea de punto de control, de empezar, ou que ves facer, compañeiro, que ves facer exactamente aquí? Vou pasar control. A pasar o control, pois eso, por eso estamos aquí no punto de control. E que traes exactamente, que ameixa? 2,5 de babosa, nada, japónica, nada. E ti tes que pasar por aquí antes de marchar, claro. É obligatorio para todos. Sí, señor. Como viches a mañán? Como levaches a mañán? Mal, para ser o primer día, fatal. E mañán xa non creo que viñe, porque mañán creo que dá un pouco de mal tempo e xa non compensa. Non está axudando moito tempo. Bueno, imos ver a ver como pesas. Cuidado, compañeiro Iago, que aquí resbalase un poquinho. E imos preguntarlle, bueno, estamos vendo aquí o mariscador, agora mesmo coa súa ameixa, pesando aí. Eladio, aproveito que estás ti aquí connosco. Contanos un poquinho, aquí pasan todos os mariscadores antes de marchar. Todos os mariscadores que están aquí no boído, traballando, teñen que pasar a este punto de control antes de ir, respectivamente, ás súas lonxas eles. Primeiro chegan aquí, mídanselle a talla da ameixa e os topes, as caturas.
para que leven solo o tope correspondiente por persona e embarcación. Porque dicíamos que cada variedade ten unha cantidade máxima, non sei se sabes de memoria. Sí, por tripulante son 3 kilos de babosa, medio de fina, un de japónica, un de japónica, 2 de carneiro. E berberecho aquí non é? No, aquí berberecho non hai. Son esos topes. E aquí por aquí pasan todos os mariñeiros, o mellor eles están aquí toda a mañá e estarán toda esta tempada, non? Esta é a función. Hasta que cerre o punto hasta que cerre o boído para controlar as tallas da meixa, todo, para que non se leve a meixa de talla ilegal. Aquí dicíamos antes que libre marisqueo para 4 confrarías. Cantas son as que... máis cofradías. Máis de 4. Vamos a ver. Normalmente aquí as cofradías que máis están é Vilanova, Illa, Cambados, O Grove, pode vir Villajuán, Carril. Se hai moita cantidad, pois poden vir das outras cofradías, Palmeira, Ribeira, todo eso. Como nós tamén vamos a esas zonas de lá. É libre marisqueo da Ría de Arousa, en conxunto. Ti podes ir a calquera zona da Ría de Arousa, dentro dos que estamos na Ría de Arousa, os mariñeiros da Ría. E nun horario determinado? Sí, o horario é de 8 da mañán a 2 da tarde. Nese tempo é onde tens que facer o cupo. Se acabas antes, pois marchas antes. Bueno, pois xa estamos vendo, moitísimas gracias Eladio, imos despedir, pois xa está desvendo con este mariñeiro que xa pesou aquí na batea do punto de control. E nos despedimos desde aquí. Que fermoso paisaxe, verdade? A paisaxe é increíble, o tempo non axuda, pero a paisaxe é inmellorable. A verdade é que sí, pero que interesante esta conexión que acabamos de ver, porque podes observar por unha banda a dureza deste traballo e logo xusto que estabades a comentar na mesa, non? Como teñen que ser tan escrupulosos con esas cantidades que se levan dos bancos, A non? min chámame a atención o sistematizado que o teñen todo. Vemos como miden, como pesan, aí casi que non se pode escapar, non? Ningunha meixa. E eu estaba pensando agora mesmo, precisamente o que ti comentaba, Rocío, a dureza, o que cando nos chegamos despois a pescadería e decimos como subeu este ano, que caro está agora que ven o Nadal, non? E que todos nos imos a queixar do caro que isto marisco, claro, o que costa extraelo e o que costa que chegue... Barato. É barato. No, este ano vai a ser máis caro, porque se hai menos, ainda vai a ser máis caro. Para o esforzo que supón e para os poucos ingresos que supón para estas familias. É barato. Manel. E que falades ahora do barato que é. Claro que é barato. Porque eu me acordo, non fai tanto tempo, porque na zona de Puente de Eume, me acordo que os medían e tiñan unha arandela dinos que ali é meixa fina e se colaba pa o mar, que non se veran con a meixa pequena. Ir ao Banco das Pías, non estamos falando de tanto tempo, vamos a decir 10 anos, cavabas en hora e media e que non había cupo, 40 kilos, 50. Constancia de que hai bancos, digamos, que están sendo máis productivos ca outros, que xa tamén as lindes do mar, non? Se che toca xusto a zona onde se está dando peor, pois tamén é esa mala sorte, non? Tes un bo día, pero se non tes a sorte, pois ao mellor vas ca mitad do que tiñas para ese día. Non chegas nin ao cupo, moitas veces. Co que hoxe comezamos. Bueno, pois seguiremos de preto esta situación.